Vale, pues bueno, de ese vídeo cuando quieras empezamos con la defensa de Mister. Bo día, un Bo saúdo. día. Levades dúas victorias consecutivas. Por primeira vez tedes a oportunidade de firmar 3 partidos seguidos de gañar. Sí, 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 desde logo bueno, que era importante para nós comezar este novo ano gañando, conseguir esa segunda vitoria bueno, pensando xa en darlle continuidade a esa racha e seguir sumando de tres. Bueno, desde a túa experiencia, Iago, que vos fai falta para gañar fora? Levades 5 empates, 4 derrotas. Cales son os detalles, as facetas que poderían abrir, digamos, esa espita do primeiro triunfo fora do Anxocar? Bueno, eu creo que a clave está en materializar as moitas ou poucas ocasións que teñamos. Non creo que para gañar fora da casa hai que ser un equipo sólido a nivel defensivo, que o estamos sendo, e creo que hai que sacar rendemento das accións ofensivas que se teñan, das ocasións que se materialicen, non? Creo que o gran debe deste equipo a día de hoxe para conseguir os 3 puntos fora. Bueno, será un novo derbi, parece que Espiñedo ante un Arenteiro de Jorge Cuesta que leva 6 partidos. Como é o conxunto de Carballiño con Cuesta como técnico? Bueno, pois creo que é un equipo que sigue mantendo a esencia do que é o Arenteiro de hai moito tempo, sobre todo xogando na casa. É un equipo que no Carballiño, como ti ben dís, é super competitivo, os partidos sempre son moi complexos, elevan os equipos rivais ali en Espiñedo a situacións límite, no sentido de que a afición apreta moito, é un campo moi particular, ten un aura ao redor desde hai moito tempo que fai que o equipo ali, que o Arenteiro na casa sexa super competitivo, e desde a chegada de Jorge Cuesta, pois inda por riba empezan a ter máis argumentos futbolísticos, no sentido de que vese un equipo con variantes tácticas, ese perfil de adestrador que é el, con pasado, con formación en canteira celta. Bueno, creo que eses dous aspectos unidos, esa competitividade, ese aura que hai en Espiñedo, xunto con ese xen que identifica os equipos de Jorge Cuesta, pois fai que sexa un equipo super competitivo e complexo de batir. Pero é un partido pechado, o digo porque o Arenteiro na casa encaixou 5 goles, nada máis, pero tamén somente marcou 5. Se non o prevés, que tipo de partido te interesa en un campo con un Espiñedo? Bueno, como este, claro. sí, esa é outra parte, creo que é unha parte importante, o terreo de xogo que nos vamos a topar, non? Creo que a estas alturas do ano, bueno, pois o calendario pois tamén vai a ter moitas cousas que dicir, no sentido de que hai certos campos, certos terreos de xogo que a estas alturas de campeonato a quen lle toque xogar ali, pois vai a condicionar, non? E creo que Espiñedo é un deles. Non, evidentemente non vai ser excusa, pero sí é certo que vai a condicionar seguramente certos automatismos. A partir de aí, o que che dicía antes, é un campo tremendamente difícil, é un campo no que o balón chega rápido ás áreas, polo tanto hai que estar moi ferro e moi consolidado primeiro na túa propia área e despois, como che dicía antes, estar acertado na contraria. E sí que creo que bueno, pois que vai a ser un partido non trabado, pero creo que no que os dous equipos van a estar pois moi concentrados, que van a ter ou que van a ter claro que o que sea dominador das dúas áreas pois é o que se vai a levar o gato a auga. O que está claro, Iago, é que como reza o himno oficioso do mítico Liverpool, o Lugo nunca camina solo, posto que se soltaron todas as entradas postas á venta pola propiedade, non? Sí, é algo, bueno, que desde dentro sabemos que é un respaldo importante, sempre en todos os partidos fora da casa sempre viu xente,
Mismamente os partidos máis lonxe que xogamos, Pamplona, Bilbao, sempre había xente do Clube Deportivo Lugo. Neste sentido, pois creo que vai a ser un partido como o día que fomos a Ponferrada, non? Un partido pretiño, un derbi, 150 localidades vendidas, máis o que se poda vender mañán ali en taquilla. Sabemos que vamos a ter ese respaldo e desde logo que nos vai a axudar e que nos vai a dar esa forza seguramente en certos momentos do partido para competir. Renato, Iago, evidentemente non é actualidade no derbi, pero si actualidade ao mercado. Xa está en Lugo Gabriel Costa, o mediocentro portugués do Feirense, ainda non adestrou contigo, pero bueno, que análisis podes facer de cara ao aficionado? Que tipo de futbolista acabades de asignar de cara a esta segunda parte da competición, por as referencias que tes? Ben, pois Gavi é un xogador que xa a Secretaría Técnica do clube leva tempo seguido. Creo que é un xogador de futuro, é unha aposta por parte do club, igual que no seu momento foi a de Teofilovic. Creo que, se recordas na rolda de prensa post-partido da fin de semana pasada contra o Mérida, falaba deses xogadores sub-23, deses xogadores xóvenes que temos, do perfil de club no que estamos, un clube que quere voltar ao fútbol profesional, que quere ser competitivo e gañar, pero que tamén ten unha parte que ten que ver con novos talentos, con incorporar futuros xogadores, tanto para formar aquí como para no futuro ou ben sacar rendemento no propio club ou ben vender. Creo que Gavi é ese perfil, non? Creo que un xogador é un 6, é un xogador posicional, sobre todo o que máis destacamos dele primeiro a súa xuventude, dentro da súa xuventude a personalidade que ten, a capacidade competitiva que ten, evidentemente pois é un xogador para traballar con el, non? Si é certo que ten unhas características actuais que nos sirven, que creemos que son moi interesantes para o momento actual e o perfil de xogador que queremos, ese xogador organizador que viñemos falando dun tempo a esta parte, pero bueno, creo que o igual que dicía a semana pasada ao terminar o encontro, que hai que ter calma, que hai que darlle tempo, pero bueno, é un perfil de futbolista para crecer aquí dentro do clube, para facer crecer o clube e para, entre todos, pois que sea beneficioso por ambas partes. A partir de aí, pois, si é certo que esta semana que ven non poderemos contar con el, hai que arreglar papéis e demais, pero bueno, esperemos que a partir da semana que ven xa podamos ter todo arreglado, que entendo que sí, e poder empezar a traballar e velo en directo, que é o importante. Pois Carbonell, medio centro tamén, centrocampista, ben Gavi Costa, centrocampista, se fala de que Rosón podería sair, vades a mirar ou estades a mirar xa futbolistas tamén para incorporar outro mediocentro? Sí, esa é a realidade que queremos buscar xogadores para esa parcela, dun perfil un pouquiño diferente ao que pode ser o que temos na actualidade como Kevin Presa, Balboa ou Neco e Chus. Para que a xente o entenda, queremos algo que sea un mix, unha mezcla que este entre ese 10 que pode ser Neco Celorio ou Chus Alba, pequeno, con dinamismo e con capacidade de último pase, como ese xogador un pouco máis físico como pode ser Kevin Presa e Balboa, non? Queremos un xogador máis posicional, máis organizador, máis que teña un pouquiño que sepa manexar os tempos. Gavi neste sentido ven para ese cumplimento, pero, insisto, xoven, ven dun modelo de xogo diferente ao noso, esa é a realidade, aínda que nas seleccións inferiores de Portugal sí que o modelo de xogo pode ser máis parecido ao noso.
E sí que estamos buscando incorporar outro xogador máis, veremos o que nos depara o mercado nos próximos días, nas próximas semanas. A min gustaríame que canto antes pois pudese estar aquí, pero bueno, a realidade é que non buscamos, ou a min non me gustaría un xogador solo físico, porque creo que eso xa o temos con Balboa e con Kevin. Creo que necesitamos un xogador que teña un pouquiño máis de cabeza, que entenda un pouquiño máis os tempos de partido para mellorar a eses xogadores físicos que temos e eses xogadores de talento. Digamos que ter tres perfiles por dentro diferentes para ter diferentes asociacións. Remato este, de cara a outras posicións, algo preto ou aínda non? Non, que eu saiba, non. A realidade é que sí que hai nomes, sí que hai chamadas e hai acercamentos, pero non hai nada concretado de momento. Hoxe xa acabou a semana, mañán temos o partido contra o Arenteiro, non hai que pensar en si se vai incorporar alguén ou non, eso é parcela da Secretaría Técnica. A partir da semana que ven, pois vamos a ver que evolucións hai, porque entendo que isto é cousa de día a día, e agora mesmo pois nos centramos única e exclusivamente en Arenteiro. Vale, muchas gracias, Emilio. Gracias, Emilio.